Nunha terra afastada, unha profunda injustiza ensombrecía moitas vidas. Un valente novo abogado, Nelson, viu o seu pobo sufrir baixo o apartheid, regras que os separaban pola cor da pel. Enfrontouse a unha decisión monumental, permanecer en silencio ou loitar pola xustiza, arriscándoo todo. Nelson elixiu loitar, falando poderosamente contra as leis inxustas. Debemos permanecer unidos pola liberdade, declarou, acendendo a esperanza. A esas súas palabras tamén provocaron a ira de quen estaba no poder. Pronto foi arrestado e sentenciado a unha longa pena de prisión. Estou disposto a morrer por esta causa, afirmou valentemente, aceptando o seu destino. Durante incontables anos, soportou unha pequena e illada cela de prisión. Diariamente, a súa determinación foi posta a proba, e puideron ter xurdido dúbidas. Sen embargo, nunca vacilou no seu soño dun mundo xusto, inspirando a outros mesmo tras as reixas. Incluso cultivou un pequeno horto, un símbolo silencioso de esperanza duradeira. Pasaron décadas, e o mundo observou a súa profunda loita. Líderes globais exixiron a súa liberación, e as portas da prisión finalmente abríronse. Nelson, máis bello pero irradiando forza, emerxiu entre os vítores sinceros dunha nación. Elixiu o perdón sobre a amarga, converténdose nun líder visionario. Guiando o seu país cara á paz, nunca se arrepentiu da súa valente postura a favor da xustiza. Isto ensínanos que cando tomas unha decisión forte para o ben, nunca te arrepintas dela. Se a viaxe de Nelson Mandela te inspirou, subscríbete a Galicia en Lepo para máis historias lendarias. Gústame se aplicarás esta lección ou se comenta que historia famosa deberíamos compartir a continuación.